aquí representada. Sí. Bueno, meu nome é Luis Moyano e teño que... Bueno, non o mellor, pero estaba disponible, pero non só eso. Inicialmente barallaron muchos nomes e dixen, home, na máxia hai moita tecnoloxía tamén, hai moitas cousas escondidas, moitos segredos, pero... Imos devagar. Por aquí o a. Pon a man diante da boca e cala... Puri, me queda ya mucho mejor que... Como te chamas? Se por aquí un e por aquí un tres. De calquera xeito, a ver, ás veces, nin sempre, cando retiras a man, o importante é que tes que tapar como esta que non podo nin explicalo eu, a ver, porque nin eu mesmo entendo que aparece un oito, entón realmente non o podo explicar. Isto non é presbicia, isto é a edade. Non hubiera sido posible, vamos, non estaría aquí nin Abel, nin Puri, nin o mago, imaginadvos. Como ben sabedes, 30 equipos con 28 centros educativos, de entre que saíron está composto por unha banda por representantes das empresas e pola outra banda por membros. Non, sin máis dilación, imos pasar. Pois tendes que... Carlos, dale, ti onde eres? Espera, Lisbeth, espera un momentiño que van a facer unha foto e despois xa sabes ti a foto. El Politécnico de Vigo. Gracias. Bueno, os que estades ao fondo, o que pon aquí son 10.000 euros. Ten aquí un micro para que nos explique, gracias María Eugenia, María Jesús, moitísimas gracias por vir. Imaxe Soria, Coruña. Sí, verdad. Educación, Ciencia e Universidade, don Román Rodríguez. Román, moi bo día. Non ten que poñerse, eh? Cuadriño. Gracias, Román. Poñémonos pra foto. Hola, A Sardiña da Coruña vanse... Del IES Perdouro de Burela. Felicidades. Adiante. Desde que achegámonos para facer a foto. Sí, Eugenia, sí, verdad, eh? Que vemos todo el centro, eh? Qué bonito, qué diseño, eh? ¿Quién va a hablar? Anda. ¿Quién? Noraboa. Ponte para a foto, por favor. Noraboa. Dora, benvido. Benvida. Foi o CIFP de Portobelo, de Ourense. Alguén? Lo que ellos nos propusieron. En especial, enhorabuena a los tres finalistas y, por supuesto, al ganador, que es el Politécnico de Lugo. Pois, enhoraboa, e alguén vai ter que falar. Que al final, desde la Consellería no da una opción, casi seguro que habría más, han demostrado la valía de los... É da cidade de Vigo e é o Valentín Paz Andrade. Bueno, pois nada, podedes logo a Barcelona ou non, Carlos?. Perdón, a ver, tes que estar atento.